continuación, o alcalde de Carballo, Evencio Ferrero, o vicepresidente de Escola Balonmán Siria, faránlle a entrega dun agasallo ao equipo campeón da Liga Ouro Cadete Feminina 24-25, o grupo de Maco Siria. Como non, o senior feminino, o Calvo Siria, vai tamén a chega dun agasallo a cada unha das xogadoras. Moitísimas gracias, asistentes, e tamén moitas gracias a Selección Deportiva Carballal por participar. Un aplauso para o grupo de Maco Siria, cadete feminino, campeón da Liga Ouro. Debe ser así. Non vou apuntar nada. Unha xornada máis ao pabillón Vila de Noia, hoxe co senior feminino, o Calvo Siria contra Talgo Café, Asociación Deportiva Carballal. Hoxe inicio eu, o edil, e a miña esquerda, Pablo Iglesias. Boa tarde, Pablo. Boa tarde, Iván. Boa tarde a todos. Inicias ti, que xa libraste a semana pasada, hoxe... Mais fai 15 días, levo unha racha bonita. Pois queres cobrar. Non, que faz un pouco paro xa directamente. Bueno, partido do senior femenino, partido importante, partido sí, para volver a coller confianza, para volver a as boas sensacións. Despois de esa derrota, pues,
O adestrador con Zarra, a última derrota da semana pasada foi un pouco curiosa, non? A ver se nos sentamos ben, que Sí, estamos no medio a medio. A ver, son igual de cómodos os asientos por un lado sí, que polo de outro. unha maneira ou de outra. No, decía que falaba antes co adestrador que foi dura e preocupante a derrota da semana pasada, non? Sobre todo, bueno, eses 3 goles nos últimos segundos do encontro, non? E foi un cúmulo de despropósitos, de perdas, de erros. Xe digo, un minuto foi un 3-0 de Sí, parcial. efectivamente. E o Seoano Calvo Siria, que está sétimo con 9 puntos, Carballal sexto con 11. Un duelo por esa posición, non? Por a sexta plaza. Sí, unha vitoria suporía empatar a puntos, pero tamén ganar o Galaverás, xa que no partido de ida ao Calvo Xiria conseguiu un empate na pista do Carballal. Este primeiro ataque houve lanzamento de Minia que se foi fora. Agora o primeiro ataque para Carballal. Sale con clásico Tamara e Natalia no centro, Marina e Lara nos laterais. O primeiro ataque del Carballal con perda e nos extremos María Patiño e Marta Gómez. E na portería, pois, Sofía, que non hai outra. É o que hai. Sí, non está Juvenil, que a veces vai vir con ela a Juvenil, Lucía Andrade, ou se está solo Sofía na portería. Ataca Calvo Siria con Minia, Lara Souto. Minia, Nerea, desdobla. Nerea que colle o ataque en vez de Marina, ese único cambio ataque-defensa. E agora piques de roubar, así o fai Rouba Iria. Con ese balón Iria, Soga, Paula. Para Iria, Paula. Manda este ataque Fátima. Ahora arriba con Fátima. Paula. Pique de poder, perde Carballal. Primeiros minutos de imprecisión no encontro. Mantense 0-0 no encontro. Ninguén abre o marcador. Ataca o Calvo Siria, Minia. Marca jugada. Rouba o balón Iria, pero acaba saindo ese balón de banda. Mantén a presión Calvo Siria, Lara Souto. Lanzamento de Lara. Mantén a Cancervera, reseite para María. Buscou esa vaselina que se foi ao pau. Pois ningún conxunto consigue inaugurar o marcador. Agora sí que o fai Fátima con esa acción individual. 0-1. Intenta correr ao contragol Calvo Siria con Lara Souto. Ese lanzamento propia Lara. Empate a 1 minuto 3 de encontro. Temos un bo ambiente no Vila de Noia. Sí, comentar que antes do encontro homenaxeouse ao cadete feminino do grupo Lomaco Siria, que proclamaron campeonas da Liga Ouro. Hai bo ambiente de pais e nais. Anima Vila de Noia, ataca Carballal, detén Sofía, ese lanzamento de Paula Morín. Marina con Tamara, Lara Souto. Tamara, el pique de perder, sí, perde Calvo Siria, corre Carballal. Donde volva o balón.
para facer o que fixo. Non se devolven os balóns. Ves? Perfecto que acaba de facer Sofía. O balón queda abaixo. Sí, señor. Ataca Calvo Siria, mantén su empate aún. Lara Souto, boa xogada individual de Lara. Golpe franco previo. Minia. Moi centrados o lanzamento de Minia. Sinxelo para Xulia esa parada. Carvallal con Fátima. Vamos a ver al Fátima, entonces el pivote, hay una defensa ahí de Natalia. Está de novo Fátima, intenta buscar aí a Patricia, o balón que se vai de banda, piques de robar estuvo Calvo Siria. Outro roubo de balón, agora sí, Marta para Lara Souto que se vai só en contraataque. Gol de Lara, 2-1, 2 goles de Lara Souto. Boa defensa que está a facer o Calvo Siria, provocando varias perdas de balón. Este propiciou este contraataque só de Lara ante a gardameta. Fátima. Lanzamento en apoio, pois segundo gol tamén para ela. 2-2, 2 goles de Lara Souto, 2 de Fátima. Lara rápido contra gol, Natalia. Balón que chega a Marta, gol de Marta. Gol de Marta Gómez. 3-2. Minuto 6 de encontro. Boa acción individual agora de Paula Morín. Anota Paula nesa finta punto débil. Con o empate no marcador de novo. 3-3. Lara, a opción individual de Lara Souto. Xogadora que ten que marcar as diferencias no Calvo Siria. Con ese avanzamento exterior, con esa finta a punto forte. 4-3. 3 goles para ela. Carvallal. Paula. Un golpe franco, xa había interceptado ese pase en Marta. Hai falta previa. Permuta entre Fátima e Paula. A piques de perder, golpe franco. Ese empurrón de Natalia sobre Paula Morín. Aviso de pasivo. Sobre esa posición de pivote. Encontraron a Ana Costa no 6 metros. 4-4. Lara para Tamara. Lanzamento de Tamara, golazo de Tamara. Importante tamén que saia ese brazo de Tami, que aporte nesas subidas en segunda oleada. O brazo, porque o salto sigue mantendo. Bueno, aquí tamén. 5-4, minuto 8 de encontro. Encontran de novo a Ana nos 6 metros, pero é ben defendida por Tamara. Lanzamento de Fátima, golazo de Fátima. Golazo de Fátima, María Fernández. Intenta xogar rápido contra gol o Calvo Siria. A piques de roubar a propia Fátima. Balón que se vai por o lateral. Pero queda nas manos do Calvo Siria. Entra Nerea agora o ataque. María. Nerea con Minia. Se va individual de Minia. Su balón que se vai ao Longueiro. Non era mala
a finta de Minia, pero ese balón que se foi ao longueiro. Minuto 9, 5-5 no marcador. Fátima encontra a Iria no extremo, pero intentou bater entre as pernas a Sofía. Parada de Sofía. Cambios Marina e Tamara por Minia en Nerea Varela. Ataca a propia Minia. Momento de Minia, vaise ao Pau. Ten que haber un poquinho máis de movimento de balón. Non ter que ser tantas accións individuais. É verdad que están facendo unha defensa máis presionante sobre Lara para que non reciba con comodidade e poida atacar. Contra agora Fátima Ana no pivote, 5-6, ponse por diante Carballal. Tempo morto que pide Zarra, minuto 10 desta primeira metade, 5-6 para o equipo vigués. Seguramente que incida pois, neses ataques, como digo, con esa presión sobre Lara Souto, ten que haber unha máis mobilidade dos extremos, a posicionar o pivote, pois o mellor detrás da espalda desa segundo que presione para que non suba tanto. Pero xa digo, sobre todo, non individualizar os ataques, que haxa máis movimento de balón, e máis tamén máis movimento sin balón das xogadoras para dar pois as posibilidades de xogo para, pois, nese caso Minia quedouse soa, tuvo que facer esa finta a punto forte e non lle quedou outra que lanzar. Despois das indicacións de Zarra, mantén o equipo o propio adestrador do Calvo Siria. Últimas indicacións de Carballal, agora sí. Ataca Calvo Siria, Minia. Minia para Natalia y golpe franco. Minia. Moi ben, agora Boa jugada, bo gol de Nerea Varela. moi boa fixación de Minia con ese cruce, arrastrou as dúas centrais e permitiu ese lanzamento en apoio de Nerea, que lle respondiu en cruce. Boa xogada agora do Calvo Siria para, pois, xa digo, contrarrestar esa defensa presionante, sobre todo nos laterais. Non vale ese gol por cometer pasos Uxía. Golpe franco. Fátima aquí neste lateral. A punto de Fátima, lanzamento agora sí que encontra a portería Iria Sánchez. Volve a poñerse un arriba Carballal. Corre Lara, perde o balón. Vendo Curuncho, Calvo Siria, Minia. Para Nerea y golpe franco. Minia. Ahí era imposible hacer llegar ese balón. Recupera Carballal. Los últimos minutos non está de todo acertado Calvo Siria. Estamos creando moitos problemas esa presión. Balón para o máis dous de Talgo Café Carballal. Atopaba aí a zona do pivote do equipo de Vigo. Cartón amarelo para Tamara. Carballal que xoga agora con doble pivote, con dúas primeiras líneas, con Fátima e con Laura. Está Uxía
xunto con Patricia nos 6 metros a piques de roubar Barullo aí, o balón que aí estaba hubo de nas todo. mans de Lara Souto. Porque eu creo que cando nos tiramos dou o balón no pé, creo que era de Lara, non era fácil de ver, nós desde aquí sí que, porque ao final xa digo, tiramos de dúas xogadoras do Xiria, unha do Carballal, pero os colexiados non sinalaron nada, balón que é para o Calvo Xiria, permuta entre Marina e Lara Souto. Mantense agora Marina no ataque, Marina para Nerea. Escapou ese balón a Agua. Nerea, sai en contraataque Fátima ante Sofía e gol de Fátima. Magua, pero era moi boa intención de María con Nerea. Non foi quen de coller o balón a xogadora carballesa. 6-8. Hai 2 para Carballal. Lara Souto xoga con María Patiño, a piques de perder, golpe franco. Non que chega a Marta, escápalle, pero volve a recibir, pero Magua. o balón que se vai bastante fora. Volve a poner o balón en xogo o equipo de Vigo. Lucía con Paula, Lucía, Franco. Boa man de Lara, Man de Lara. ese bote, sai rápido sobre Marta en contraataque. Balón ao final que acaba na fora de banda para Calvo Xiria, que Magua quedoulle iba quedando o balón atrás a Marta. Así mantemos posición. Como cambio entra agora Mara. La propia jugadora Mara. Con el lanzamiento de Mara, muy fuera y golpe franco. Mara, Nerea. Nueva jugada de Nerea. Magua, golpe franco. Natalia sobre Nerea. Bueno, agora Natalia. Boa xogada entre Natalia e Nerea. El gol da pivote. 7-8. El balón que perde Paula. Mara, María Patiño. La verdad que fue bastante pechada, detén con relativas facilidades Xulia Pereira. Temos que poñer un poquinho de calma aí, estaba claro que non era a mellor opción de contraataque. Foron cerrando ben aí a María. Ataca Carballal. Confía. Nova perda de Carballal. Ese balón de Laura Rivas que se vai fora, non foi quen de coller Fátima. En 17 minutos e moitas perdas de ambos os conxuntos. Tamén hai que dicir que esas defensas están incitando a ter esas perdas. Ahora Mara, gol de Mara. Boa xogada de Nerea Varela para Mara. Empate no marcador. Empate a 8. Juega Carballal con Fátima. Sia, Paula. Fátima. Que intenta
Ahora para o extremo. Boa defensa ahora de Calvo Siria. Non tardarán os colexiados, creo eu, de avisar o pasivo. Pero non se fa moito caso, Pablo. Vamos a ver. Sigue circulando o balón o equipo Carballal. Vamos a dar o balón aí, Uxía, e golpe franco. Segue sin sinalar o aviso de pasivo. Sigue circulando o balón, agora sí. Bo gol De Paula Morín, nese lateral dereito, penetrou entre 1 e 2, volve a poñer por diante a Carballal. Saca rápido Calvo Siria, Mara. Boa aí interceptación de Aldara. Cortou ese saque rápido do Calvo Siria. Ahora Mara para Marina. Marta. Mara. Morea. Marina. Boa acción agora. Vamos tendo máis circulación de balón, máis intercambio de posicións, que está pois poñendo en dúbidas a defensa de Carballal nesa presión. Está permitindo chegar con distancia, agora chegou Marina para lanzar. Anteriormente foi a penetración de Mara. Boas accións do ataque carballés. Carballal con Andrea. Ben, aí Tamara. Defensa de Tamara sobre Andrea Cao. Acaba de jugar sobre extremo Aldara. Con Paula. Momento de juega Paula, detén Sofía. Corre Marina para Tamara. Ahora intercepta aí o balón Fátima. Ela roubou, ela subiu botando. Casi dunha contra outra. Moi mal este ataque do Calvo Siria. Recuperou o balón Carballal e pon o 9 a 10. Minuto 20 desta primeira metade. Mais un para o equipo vigués. Marina Nerea. Pique de perder Nerea. Dobles, creo que sí. Dobles. Acá tentaba correr. Pero creo que aí foi máis culpa do adestrador, porque agora que pasou? Perdemos. Non sei se hai unha cousa rara, se debiu esvarar o balón a Mara. Eu creo que non quería coller para non entrar en dobles. Unha cousa así un pouco rara. Hai cambio na portería. Fátima, lanzamento, parada de Sofía. Aparecendo a gardameta do Calvo Siria. Desdobra Marta ao lado contrario. Hai esa presión sobre Mara. Ábrese Natalia. Nova perda. Y vai a ver si 2 minutos claros para Tamara. Esa falta sobre Uxí Alonso. Primeiro 2 minutos de encontro. É a primeira vez que me sube o gol. A ver, é unha opción que hai. Está ben, pero No, está moi ben, pero pasa que non se usa no marcador, que temos a opción de ver o tempo que queda de exclusión.
Boa acción Boa individual de xogada. Fátima que nos está a facer moito Está dano. facendo moitísimo dano a esta primeira liña de Carballal do gol de Fátima María Fernández. Mara. Elena. Acción individual, moi boa acción. É dicir que se metía nun medio berenjenal. nun berenjenal. Pero Digamos no. así, pero sacou ese lanzamento. Moi bo lanzamento de Elena, pongo 10-11, primeiro gol para ela. Pensábamos que sí, pero no. Fátima encontra ben nos 6 metros. A Ana, pero ese lanzamento en bote foise por enriba do longueiro. Faltan 30 segundos O sea, para recuperar. Ataca o Calvo Xiria inferior de Marina. Acción individual ben Marina, pero apareceu a parada perna de Silvia. Fora moi boa acción nesa finta de brazo de Marina, pero desbaratou na Silvia. Ahora sí, recupera a xogadora escuida Calvo Xiria. Penetrou só agora Uxía aí polo centro. Volve o máis 2 para Carballal. Nerea. Ahora aí atrás para Mara. Non se entenderon ben. Boa presión ahora de Carballal. Nerea, Mara. Coto Franco. Ataca Calvo Xiria. Mara con Marina, Nerea. Aviso de pasivo, Nerea. Para Natalia. Oh, cómo se remesó ahí Natalia. Sacó 7 metros. Se va a lanzar Marta Gómez. Gol de Marta, primeiro lanzamento dos 7 metros para o Calvo Xiria. Gol da súa especialista Marta Gómez. 11-12. O blocaxe agora de Mara. Saca a Sofía rápido sobre Marta, que xa está casi 10 metros. Gol de Marta, que pon o empate no marcador 12-12. En defensa e blocaxe entre Mara e Natalia. A Sofía que sacou rápido sobre Marta. Boa man agora de Marta, o balón que queda para Carballal. Golpe franco aí entre Mara e Marta. Fátima. Andrea, que ese lanzamento desde fora. O xogador de extremo que saliu dende o extremo para lanzar. Balón que se vai fora, ataca o Calvo Xiria, sube. Mara, encontra ben a Elena que desdoblou. Pisando, sí. Pisando, de todas maneras, detivo tamén ese lanzamento Silvia Sánchez. E cando recibiu xa se viu dentro da línea, mas viuse claro. Carballal que sigue xogar con ese desdoblamento de Uxía Alonso. Sete metros por chegar tarde Marta Gómez
a esa acción de Andrea Cao. Será Iria Sánchez a encargada. Anota Iria. Creo que, se non me equivoco, é o primeiro lanzamento tamén para Carballal dentro dos 7 metros. Gol para Iria, que pon a Carballal de novo por diante. Últimos 2 minutos e medio desta primeira metade. Volve Minia a dirección de xogo do Calvo Xiria. Moi arriscado ese pase, moi abaixo. Creo que foi Marta, non? Ou Mara? Creo que foi Mara sobre Natalia. Xía. Recupera Carballal. E agora pausa o Carballal, manda xogada o Xía no centro. Fátima. No que chega Andrea dentro do extremo. Non hai nada. O Cadresa era máis que o outro. Si teño que dicir... O Cadresa era bastante máis 7 metros que o anterior. O máis contacto. Ou polo menos así parecen daqui. Volve a ter o balón Calvo Xiria para poñer o empate antes do descanso. Últimos 90 segundos da primeira metade. Ataca Minia. Lanzamento de Minia, Longueiro, resete para Marina. Gol de Marina. Gol de Marina. Gol de Marina Rodríguez. Empate. 13-13. Ataca Carballal. Hai tempo morto solicitado por Manuel Rodríguez para o último ou penúltimos ataques do Carballal deste primeiro tempo. 71 segundos, poden pasar moitas cousas. Agora a semana pasada. Claro, ten razón. Digo, a semana pasada, en 71 segundos, houve 3 goles. De 1 máis 2, non, para o Calvo Xiria acaba con menos 1. Indicacións de Manuel Rodríguez por parte de Carballal, indicacións de Zarra por parte do Calvo Xiria. Tamén que hai indicacións individualizadas. Sí, porque Zarra, bueno, sobre Sofía. Zarra preparará esta defensa, pero tamén sabe que vai ter algún ataque, preparará algo. Tamén había aquí indicacións específicas tamén por Carballal para Ana Costa. Volve Carballal a pista. Así que con esa doble pivote Carballal, Laura para Amorín, molestou o blocaxe, desviou suficiente para que anotase nese gol Paula Amorín. Moi boa xogada de Talgo Café Carballal. Últimos 30 segundos desta primeira metade, ataca Minia. Marina, para Elena. Ay. De malas maneras acabou collendo o balón Elena, pero o balón que se vai fora. Ataca Carballal, últimos 15 segundos. Ten que apurar un pouquiño. Creo que van a repetir a mesma xogada. Arriscou aí el Mara, menos mal que de Fátima, de Tibo. Sofía, non hai tempo máis. Remata esta primeira metade cun marcador 13-14 a prol de Carballal. Un inicio con moitas pérdidas de ambos os conxuntos, despois estuvo un poquinho máis acertado Carballal, pero Calvo Xiria, que non lle perdeu a cara ao partido. Queda moito aínda por decidir neste encontro. Vémonos á volta.
Pues sorteo, pues sí, solo vamos a sortear un pack de aceites Abril. A ver quién vaya a quitar el número. Esta chica, ¿cómo te llamas? A ver, Lía, saca un número, revés, ven aquí. Y a ver a quién le toca un pack de aceites Abril. $8.529. 8529. Para abaixo. Creo que ya tenemos ganador, ¿eh? A ver, Patricia, va atrás con Sartí. Pero al final va a bajar Mencía. Bueno, de verdad. Mencía, viene más rápida. No, está para aplaudir y miren qué ritmo trae. Parece mentira que sea campeón de liga. Menuda campeona de liga. Correcto, aplauso para Mencía, para Lía.
reanuda o encontro no Vila de Noia. Primeiro ataque para o Carballal. Como me separar de ti, Iglesias? Gol de Fátima, como non, Non vou separar de ti. Aquí a zamarra ocupa moito para estar pegados. A nova petición que temos que facer. Correcto. Banquiño. Conseguimos la mesa. Non, un sofá destes. Primeiro ataque para o Calvo Xiria, que está xogando con Lara e Nerea nos laterais, Marina no centro, Mara extremo esquerdo, Elena para o extremo dereito e Natalia no pivote, perda de balón nese pase de Nerea. Ataca Fátima Carballal, que sigue con ese 4-2, con doble pivote con Uxía e con Ana. Golpe aí de Tamara sobre Fátima. Boa má aí, ese bote de Lara Souto, recupera o Calvo Xiria. Marina contra aí en apoio a Sofía, Sofía que lle dá a Tamara. Lara que lle dixe o seu sitio a Nerea, coloca os xogadores nos seus postos. E Marina que manda a desdobrar a Mara. Lanzamento de Mara, boa acción individual de Mara saindo por fora. Recurta ventaxa no marcador. O Calvo Xiria 14-15, primeiros 2 minutos desta segunda metade. Carvallal ataca con Fátima agora. Intenta encontrar a Ana, pero é ben defendida por Tamara. Fátima con Lara. Franco, aviso de pasivo. Defensa de Lara sobre Uxía Alonso. Sí, a Fátima. Non hai Queda un pase, así un sinal o colexiado. O único pase, vai ter que lanzar Fátima. Aquí un pouco estrana. Momento, sí, obviamente moi frouxo. Saca a Sofía rápido para Elena. Eu creo que Elena se quedou esperando demasiado tempo polo balón. Aí pé. Balón. Sí, vai un sinal o pé, que se quedou, pero creo que hai falta previa. Falta previa, que dá sí. na man. Foi un amago, porque era unha opción clara de contra. Eu creo que Elena se quedou demasiado tempo agardando polo balón. Pois non, ao final aí sinalou o pé. Balón para Carballal, 14-15. Gol agora de Ana no pivote tras ese pase de Fátima. A Marina para Natalia. Boa xogada ahora de Natalia. Con esta presión que están facendo sobre os laterais é importante que saia Natalia por fora, recibir, que se desmarque, que cree dúbidas na defensa de Carballal, porque senón pois Marina agora que está no centro vai ter moitas dúbidas e vai poder cometer algúns pasos ou erros. Que se lastimaba aí Fátima. Volve a encontrar a Ana no pivote, aparece Sofía. Vai, boa
Para la hora de Sofía. No. Entre o pase e a inacción do Calvo Siria. Son desas xogadas que quedan para o recordo. E sobre todo como cando como fai Ixo a porteira, claro. Lanzou aí e Ixo a ver que na colle, non? Ben, aí Lara esa defensa no exterior. Son desas xogadas para o recordo absurda, mas pois quedaronse todas paradas. En plan, para min non é. Case agora de Tamara, balón que se sacará dende Ixo. Neste caso vai ser Iria. Paula encontra a Ana no pivote, habrá 7 metros, sí. 7 metros claros para Carballal. Vai ser Iria. Anota Iria. Uy, a pique de perder Elena, ¿no? Tranquilo, Pablo, pasa nada, ¿eh? Sobre Elena, ao lado contrario, Marina, que mal pase le quería mandar ahí a Natalia. El balón que acaba nas manos de Carballal. Complicámonos. Yo creo que no, sí, efectivamente, nos estamos complicando la vida. Estamos Intentamos pases imposibles. Porque está ben o desmarque de Natalia, vamos a aproveitar este deslizamento porque está arrastrando unha defensa ahora. Podenos permitir un contra un, non pero buscar efectivamente, non era unha opción de pase. Abaixo, levamos moitas perdas nese caso. Ese agora arrisca Carballal, balón que recupera Nerea. O balón en marcha Calvo Siria, Nerea para Elena, ves? Pues ahora sí que se va a boa decisión. Gol de da Salleira, Elena Segade. Toco porque o coloquei eu. Eu nunca podo tocar. Ataca Carballal. Manda Uxía aí no centro. Paula. Uxía. Boa man aí de Natalia ese balón. La defensa con Magua, creo que había ahí opciones para recuperar ese balón. Hay golpe franco para Carballal. Lanzamento de Paula. De Paula y Bocase. Moito Bocase estamos a facer no día de hoxe. Moi boa colaboración nese aspecto da defensa carballesa. Ana para Paula. Uxía. Ahora Uxía. Paula. La circulación. Ahora sí, aviso de pasivo. Para Uxía. Ahí, golpe franco. Boa man de Mara, recupera o balón o Calvo Siria. A nivel defensivo estamos facendo un gran partido con moita anticipación en seus pases, moitas mans que molestan, pois que esos pases que busca Carballal ao pivote, agora buscar un desdoblamento de Andrea, percibe esa man de Mara, lanzamento de Marina, parada de Silvia. Con un pivote tamén o Siria, Nerea. Aí 7 metros. Boa acción. Decía antes, hai que aproveitar eses deslizamentos da pivote, tamén estaba mal desdoblada. O que fai é abrir a defensa, está deixando un contra un ante a defensora central e aproveitou agora Nerea para sacar ese 7 metros. Será de novo Marta Gómez. Gol de Marta que pon o empate no marcador 17-17.
Paula. Ixía. Vale esa continuidade por cometer Uxía pasos, golpe franco. Laura sobre Paula, lanzamento de Paula que vai ao pau, rexeite que queda Andrea. Boa man aí de Mara. Balón que queda nas mans de Carballal. O equipo vigués con Paula Uxía. Uxía, Paula. Moita mobilidade. Ese lanzamento de Laura Rivas que detén con facilidade Sofía. Creo que chegou a tocar tamén ou Natalia ou Tamara. Molestou o suficiente. Gran segunda parte, bueno, gran partido, pero de perdas, mal partido. Iria, gol de Iria. Non sei en que estaban pensando aí as xogadoras. Marina non estaba nin mirando o balón. 17-18, corre jugada individual Marina. Vale, Franco. por pasos. Esa finta de brazo de Marina. Golpeou na faciana. De Patricia. No, Patricia. Sí, creo que era Patricia Vila. El balón en marcha otra vez Siria y la jugada entre Marina y Natalia. El gol de Marina Rodríguez. La jugada está ahí aprovechando muy bien Calvo Siria esos momentos de Natalia. Como decías, ¿no? Esa defensa máis presionante. Ao final están deixando moitos ocos atrás, está aparecendo Natalia ou deslizando, arrastra a súa defensora e deixa un contra un que está aproveitando moi ben Marina. Volve a pista Fátima, doulle un minuto de descanso Manuel. E volve ao centro do ataque vigués. Paula. Ese balón que dá no pé de Tamara. Lanzamento de Paula, golazo de Paula. Ese lanzamento de 9 metros. Natalia, Nerea. Moi ben, agora se balón a Elena, entra as pernas de Silvia. Un pase arriscado de Marina sobre Natalia. Acaba en Elena. Que pase non está sendo arriscado no día de hoxe. Este polo menos case chegou, hasta os saques de centro. Este polo menos chegou. Chegou tamén despois a Elena como chegou. Empate no marcador, 19-19. Balón para Carballal. Fátima. Boa man de agora de Lara. Aí boa intercepción de Lara. Intenta correr agora o Calvo Siria. Lara, lanzamento dende longe de Lara e golpe franco. Tiene que pillar un poquinho de calma, non que estamos posicionadas. Golpe franco a pro do Calvo Siria. Sai Tamara para que entre Nerea Varela. Manda a jugada Marina. Marina, boa jugada de Marina. El gol. No, foi. Pensaba que fora fora. Pensei que fora fora, así como non viu o balón. Exacto, a mí pasou claro, o mismo. Ahora entendo, está o balón enganchado, non o vía na portería. Pensei que fora fora. Unha patada. Uy, que venga enganchou. como non vin o balón rebotar, nin vin mover esa rede, pensei que se fora fora. O gol de Marina para poñer por diante o Calvo Siria. O sea, boa, está a repetir esa xugada. Natalia sai da liña dos 6 metros. Desliza, provoca. Trae a máis xogadoras. Esos espazos aproveitou no Marina Rodríguez. Ahora Carballal. Fátima. El golpe franco. Boa defensa aí entre Natalia e Mara. E a tempo morto de Manuel. Xa que está moi atascado o ataque vigués. Pero
debido ao gran facer que está facendo Calvo Siria a nivel defensivo, con Mara neste segundo, bueno, Natalia máis Tamara no centro como sempre inexorables, molestando cos seus brazos, blocando balóns. Daí que o Calvo Siria, despois de moito tempo, se puxera por diante. Sei que faltaba ese, Pablo. Estes dous. Canto faltan para completarlo? Falta? Dios. Completamos algo. Estás como moreno pequeno. Estás máis contento ti co fillo. No, é máis... Por mí... Por mí non se conseguía, Convén invertidos que iríamos cartas noutras cousas, verdad? Non sei, por decir aí unha cousa ao show, unhas tiras de panceta. Já fomos xa a leña. Va, porque fai frío, xa te dicen, ir a leña, hai que ir a leña que fai moito frío. Vai se reanudar o encontro despois dese tempo morto solicitado por Manuel. Fátima en zona individual, 7 metros. Por ese toque de Mara, despois desa cinta punto forte. Será de novo Iria encargada de executar ese lanzamento. ¿Para dónde, Sofía? Sofía, en que momento aparecido esa man da cancerbeira de Calvo Siria. Boa man de Sofía, ataca Marina. Manda salada, Lara. Yo creo que arriscó demasiado Mara, ese reseite que cae en las manos de Lara Souto. Hubo troco na portería de Carballal. Ahí Silvia, vuelve a entrar Julia Pereira. Andrea. Franco. Podría haber algo más. Marina. Para Elena, el gol de Elena Segade, 21-19, máis 2, pasado ao Ecuador desta segunda metade. Pase niño, Calvo Siria vai poniendo distancias. Ataca Carballal, Fátima. Uy, que ven. Sofía, vaya perna. De Fátima sobre Laura e de Tibo Sofía o lanzamento. O si nos ponen a cámara para de los comentaristas a cara de algo, porque poníamos a veces. Vaya pases a veces que facemos. Eu non sei en que estamos pensando. Para donde, Xulia? ¿Qué para dónde? Xulia Pereira. Magua. Foi unha boa acción individual de Mara Garavalla. De novo aparece Sofía. Terceira parada consecutiva para ela. De 2 minutos está a fazer a porteira de Calvo Siria. Sí. Aí está contra, ponemos calma. Marina. Acción individual, golazo de Marina. De Marina Rodríguez. Eu creo que tamén non sei, a mellor o que estaba pensando deste lado de Carballal, pero sigue aproveitando moito esa xogada, esa defensa o Calvo Siria. Entre Natalia e Marina están a facer moito dano nesta segunda metade ao Talgo Café Carballal. Moitos problemas ao principio, pero claro, ao final se ti mantens esa defensa, pues o equipo acomódase a ela, ve onde pode estar
os puntos donde hai que aproveitar. Así, ora, carai, porque se lastimou Fátima, creo que ao caer no chan. Lastimouse moito. Non sei se está sangrando. Si, non, parece que sí. Pero creo que foi en chan, non? Eu creo que se golpeou a faciana ao caer. Non. Hai 2 minutos de ser un golpe na faciana de Mara. Parecía que fora así na caída, non sei. Novos 2 minutos para Calvo Siria. Superioridade para Carballal. Van ahora, Pablo. Van ahora. Fátima, o acción, moi ben a defensa de Lara Souto. A defensa de Calvo Siria esta segunda parte está sendo moi boa. Aviso de pasivo. Pique de perder, Carballal no. Pasivo. Pasivo. Dou ese último pase que non se debería dar. Tiña que rematar, creo que a xogada Carballal, pero non o fixo así. Aviso de pasivo, foi pasivo. Natalia xoga con Marina, Elena. Ten que haber máis xogo sin balón. Estamos con unha xogadora menos. Marina, acción individual. Boa jugada de Marina. Nerea. Aviso de pasivo agora. Inicia agora os pases. Un para Lara. Golazo de Lara Souto. Onde puso ese balón Lara Souto. Precisamos esta segunda metade, non estaba aparecendo debido tamén a esa defensa presionante. Xa recuperamos a igualdade. Pois foi un 0 a Pronosa. Hai que tirarse por ese balón. Sí. Minuto 20 desta segunda metade. Máis 4 para Calvo Siria. Así de gusto. Traballadores hai que terlos contentos. Para algo pagamos os sindicatos. Ataca Carballal, Fátima neste lateral dereito. A boa xogada aí que intentaba. Se mancou aí a xogadora de Carballal. Me fixei que número é. Creo que recibe un golpe na boca do estómago mellor. 27, Laura Rivas. Gostoulle respirar, no, por sorte levántase. Máis 4 para Calvo Siria. Xoga Talgo Café a de Carballal. Pique de perder Lucía, no. Está a verdade que nestes últimos... Está atascada Está atascada en ataque o Carballal. Moi boa defensa de Calvo Siria. Me equivoco un pouquinho indo aí ao centro. Cando abriron máis o campo, cando encontraron mellores solucións. Aviso de pasivo. Natalia e Tamara están se encontrando moi fortes. De novo aviso de pasivo. Fátima. A piques de perder. Tíranse por o balón. O balón que lle queda a Fátima. Golpe franco entre Natalia e Tamara. E queda un pase. Avisa o colexiado Renzo. Vai ser Fátima que lance. Golazo. Onde puso ese balón Fátima María Fernández. Despois botou e lanzou en apoio. Batiu
Sofía despois de moito tempo, creo. Non sei cando Sí, foi vamos, o moitos gol- minutos. o gol número 19 de Carballal. Creo que pasou bastante tempo. E despois de moito tempo pon o 23-20 no marcador. Lara Souto, Marina, a piques de piques de perder, perder, sí, sí. pasos, sí. O paso de Marina intentando deixar ese balón a Nerea Varela. Non temos que entrar agora en precipitacións. No, creo que está facendo o Calvo Siria un moi bo encontro. Tomalo con calma, quedan 8 minutos. Hai unha diferencia bastante manejable. Fátima. Fátima. Paradón volve de a Sofía. parecer Sofía ese lanzamento Importante de parada. Patricia Vila. Como está Contero, equipo Carballés. Sofía. Sí. Marca a xogada Lara Souto. Que decía falta de pedir un pouquiño de calma a Calvo Siria. Non precipitarse, pensar ben os ataques. Lara Souto. Eu creo que non protesta moito a grada porque é moi espectacular. A propia Patricia non protesta, Para mí pero tampouco son, eu creo que sí que un pareceu pouco- que, claro, saliu con moita forza Lara despois desa falta. A mí non é unha falta normal, ben feita. Sí, é unha falta, Pero os colexiados dende aquí arriba parecen 2 minutos rigurosos. tamén entre, sí, como foi a acción que saliu algo espectacular, o protesto un poquinho da xente, pois sinalaron os colexiados 2 minutos. A miña opinión é que moi riguroso, boa acción individual, e agora falta clara de Lara Souto. Un ataque clarísima de Lara Souto. Posicionouse, non sei se creo que foi Fátima diante dela. Estamos aquí os dous marcando Sí, no. defensa sobre Fátima. Porque é que nos máis peligro, moi arriscado ese pase. Porque ao final é Eu máis creo que a xogadora peligrosa, máis moi desequilibrante. igual que Lara, si ao final non lle das esa distancia, non está cómoda, daí pois que síntese máis molesta e non aporte agora Marta ou Mara para donde Boa Xulia. parada de Xulia Pereira. 23-20. Golpe franco sobre Paula. Tropezou entre esbarou, tropezar. Paula. Está conforme que iba se riu da súa propia torpeza. Vai a recuperar a xogadora excluída Carballal. Pique de chegar aos últimos 5 minutos. No, ahora non, claro. Tuvo tempo nesta xogada. Ataca a Calvo Siria, perdiu ese balón a Natalia e golpe franco. Rápido se... Venga, uno más. Vaya melón de Natalia sobre Mara. Obviamente perde a posesión o Calvo Siria. E agora sí que é Manuel o que pide Manuel Rodríguez tempo morto, o último para él. 4 minutos e 28 segundos para o remate deste encontro. 23-20.
Últimos 4 minutos e medio de encontro, máis 3 para Calvo Siria. Últimas indicacións de Manuel Rodríguez, as súas xogadoras do Talgo Café, a de Carballal. Veremos a pizarra. A Lousa. Sorry. Do adestrador. Xoga Fátima con Paula. Desdobrou. Boa defensa de Tamara, que está a facer un partido espectacular en defensa. Iria para Paula, Fátima, Laura. Paula intenta penetrar, sí. 7 metros e 2 minutos para Mara. É a segunda exclusión para Mara, pode ser, non? Sí, creo que sí. Sí, foi o golpe de Fátima, na faciana, que pensábamos que dera no chan. E agora é a segunda para ela. Será Fátima encargada ante Sofía de executar estes 7 metros. Entre as pernas de Sofía. Empezan os nervios. Buah, A menos. hasta minuto No, 29 pero temos a menos presión. Hasta o minuto 29 temos temos tempo para... Ai, sabes? Pablo, para que dixaxe nada. Defensa presionante de Calvo Siria. Xogan en inferioridade. Lara, ao Oi, que Pau. magua. Balón ao Pau. Magua. Creo que hai que recuperar a posición. Entender que ainda nos queda máis de un minuto con unha xogadora menos. Ataca Carballal. Para Laura, Paula. Menos mal. Menos mal que Carballal tamén ten os contaxiámonos. seus problemas de... Porque aí equivocouse. É raro tamén Fátima que tome unha mala decisión. Estaba unha máis, arriscou con ese pase lateral dereito ao extremo esquerdo, balón que se foi de banda. Es impresionante, Nerea, El gol gol de Nerea Varela. Importante gol de Nerea. Non sei, non se fixaron moi ben Carballal en defensa porque encontrou esa superioridade nese lado dereito. 24-21, últimos 2 minutos e 20 segundos. Golpe franco. Quedan 15 segundos para recuperar la jugadora excluida. Ataca Paula. Bueno, lanzamiento abaixo de Fátima, que detén, como non, Sofía. Últimos 2 minutos, máis 3. Recuperamos jugadora excluida. Nerea, defensa prácticamente individual de Carballal. Esa vaselina de Elena Segade. Máis 4 para Calvo Siria. Último minuto e medio. Máis 4. A Fátima. Ese balón que pasa polo medio de 700 pernas. Último minuto. Protesta grada estos últimos 2 minutos para Tamara e 2 minutos tamén para Fátima. Entendo que por protestar. Pareceme ver no colexiado que fixo o xesto de aplaudir, como dicindo que aplaudiu a xogadora, non sei. É que estou aquí agora escribindo.
Bueno, as cousas é verdad que levábamos tempo pensando nos 2 minutos de Tamara. Gol de Paula. Último minuto. Máis 3. Eu creo que é un momento para tener calma. Elena. ¡Buah! Pasillo de Elena Segade. Celebra moito. Está dicindo Zarra, tranquilo. Está dicindo Zarra, tranquilo. Pero Elena, claro, digo. A ver, Elena. Elena. Operación de Elena. Ahora sí, yo creo que es momento para poner calma. Últimos 15 segundos. Victoria que se vaya a quedar en Carballo. Importantísima esta victoria. Que pasaríamos por diante a Carballal na clasificación, ¿no? Sí, a ver, empatamos a puntos, pero por golaverás. Final do encontro. Máis 4 para Calvo Siria. Decías, Pablo, que por golaverás se pondrá por diante Calvo Siria. Hubo empate no partido de ida. De momento mellor non conta, senón hasta que remate a Liga, pero importante, xa non digo por golaverás, moito menos, senón 2 puntos que lle dan moita confianza ao equipo despois dun gran partido, tamén, sobre todo a nivel defensivo, partidazo. Natalia, Tamara, Mara, Sofía tamén aportou moitísimo. E depois en ataque destacaría máis ese xogo de Natalia, pero tamén as accións de Marina crearon moito peligro, mandando aí no centro, clave para ir recortando ventaxas, conseguir esta ventaxa hasta conseguir estes 2 puntos. Gran victoria, xa digo, no Vila de Noia, 2 puntos que se quedan aquí para o Calvo Siria. Edil, como sempre, un placer. Un placer. Pa semana, que? Pa semana espero ir. A todos ustedes, gracias por estar aí, gracias por aguantarnos, vémonos a semana que ven. Adeus.